A música máis tradicional volverá a sonar no Castelo do Concello do Bolo o próximo sábado, día 30, coa celebración do cuarto Festival Medieval que reunirá preto de 100 músicos nunha cita na que se renderá homenaxe o polifacético gaiteiro coruñés Xosé Casal, cuxo autorretrato figura no programa do evento que se deu a coñecer esta mañana no Pazo Provincial onde tamén se presentou o Anuario da Gaita de 2020. Neste acto participaron o vicepresidente da Deputación César Fernández, o alcalde do Bolo Manuel Corzo, o director da Escola Provincial de Gaitas Xoselois Foxo e a cantante María Doceo.